O sector bateiro afronta un verán coa vista posta no crecemento do mexillón. O bivalvo, afectado pola toxina, hai unhas semanas ten que medrar para que a campaña poida ser positiva. Os bateiros miran con incerteza o futuro máis inmediato. O episodio de toxinas que pechou a estación do mexillón durante case 2 meses na Ría da Lousa e na merande parte das Rías Baixas freou o desenvolvemento do recurso e tamén a súa venda. Os profesionais agardan que non se produzan máis peches e se poida sacar algo de proveito desta colleita para salvar a campaña, xa que nos últimos anos foron duros para o sector. Hai produto de calidade, pero non saben se a produción poderá mellorar. Eu vexo complicado, no aspecto de que agora ten que crecer moito, digamos que en pouco tempo, o falo da carne, a cuncha xa é a que ten e iso non crece máis. Más ou menos agora, se non se saca nun mes, sacase en 2. Eso, o mexillón adulto non ten tanto margen para medrar, digamos. A ver se colle máis rendimento de carne, eso sí, esperemos que sí. Pero, bueno, compararme cos outros anos, en canto a eso, depois do episodio de estrés que sufreu, vexo complicado. Porque, ao fin e ao todo, o mexillón é un produto, un animal, é delicado. De aí que de repente desobe se sufre estrés, si, por estrés, ainda que parece unha locura, si. O de estrés fai no desovar, o estrés fai no parar de medrar. Estes episodios de estrés fan adelgazar o mexillón. Herbón apunta que os episodios de cambios bruscos de temperatura tampouco lle favorecen o seu crecemento. E como che dixen, o desobe que ven de sufrir tampouco. Pero espero que recupere carne, sí. Espero, polo menos que teña un bon rendimento. Eu espero que sí. O sector do mar en xeral está a pasar por momentos complicados, sobre todo no marisqueo, e o mexilloiro tampouco está a ser o mellor, polo que o futuro a longo prazo está complicado. Penso que máis ou menos coxeamos todos do mismo pé. Non... A ver, enfrentarte a anos complicados, anos menos complicados, xa sexa nun sector ou noutro, está claro que o do marisqueo agora mesmo está pedindo auxilio, obviamente, non é comparable, non, a mellor con outros sectores, pero en general considero que é complicado. Ao final, bueno, o sector primario en general, necesitas ter moita fe, me parece a min, porque non depende de ti, non depende do teu traballo, non depende das ganas que lle botes ou das horas ou do que traballes hasta que te canses. Non? Porque depois hai un factor que é o medio ambiente, que é o propio mexillón no noso caso, que se nos escapa das mans, ten que engordar el, ten que medrar el, as toxinas tenes que eliminar el. Factores que se escapan da man dos traballadores ou igual que a acción dos depredadores. Os profesionais só poden agardar a que a natureza responda ao seu favor e o mexillón volva a medrar.